Hoxe imos falar do apelido galego Outeiro, que moita xente está regaleguizando, e van coñecer un mariñeiro de Cedeira que leva anos recollendo os nomes da costa, das redes e dos peixes. Imos aló. Outeiro é un apelido de orixe toponímica aplicado a persoas que tiñan a súa casa nun lugar situado nun outeiro. Esas pequenas elevacións de terreo que tanto abundan na xeografía de Galicia. Hoxe segue estando espallado por todo o territorio galego, pero baixo a forma castelanizada Otero, un dos 18 apelidos galegos máis frecuentes. A forma orixinaria Outeiro é case residual. O paso da forma galega á castelá iniciouse xa no século XVIII. Neste documento de 1783 dun libro dunha parroquia galega, vemos como un veciño chamado Patricio de Outeiro convértese en poucas liñas en Patricio de Otero. Temos noticia de xente con este apelido castelanizado, que, desexando recuperar a forma auténtica, acudiu ao xulgado para facelo oficialmente. Estásme a regalar os ollos. Ben falado. O mariño, cando iba a pescar, situábase polas marcas de terra. Era unha situación que o marcaba o baixo onde tiña que tirar o aparello. O mariñeiro, cando iba, marcaba o ben polo aquel hórreo, a esquina do regacho, cando abría os pinos daquel pinar por aquel monte, máis aquela punta, por aquel penón, daban fondo, as marcas era a situación, era o radar que hoxe levan os barcos. Era a situación donde podían eles saber onde estaba o peixe. As marcas de terra todas tiñan nome, todas, todas, todas. Aquí en terra, os montes altos ten o Muchico, o Alto de Pantín, Monte Ventoso, a Mama do Cadro, aínda non pasa dun quilómetro que non teñan as pedras un nome. Fun aprendendo as verbas que teñen os sitios e do que os vellos falaban, e si me foi quedando na moleira, hoxe téñoas e vounas quitando como si foran espigas de maíz ou dun arces ou dun hórreo. As verbas galegas, pa min, son como as amoras cando era eu pequeno e tiña sede e as comía nas silveiras. Falen a nosa lingua, que a falen. E se a falan mal, tamén que a falen. Conxuntos de follas de papel escritas que serven para ler. Libro. A parte dura que temos na punta dos dedos. Uña. ¿Ves cómo sabes? Hoxe, para orientarnos, temos almanaques por todas partes. Antes non era así. E para lembrar os 7 domingos da longa coresma, os nosos pais tiñan unha retrónica que lles axudaba a memoria. Ana, Badana, Rebeca, Susana, Lázaro, Ramos, en Pascuas estamos. Todos estes nomes refírense a personaxes das lecturas bíblicas dos domingos ou dos sábados anteriores. Así que xa saben, en Pascuas estamos.